Bueno, está seguro que non hai, pero bueno, teño que facela. O grupo que te negarías a entrevistar ou algún grupo que teñas... Sí, por suposto. Todo que se aparta do que a mí me gusta non teño ningún interés en facelo, está clarísimo. Se me falas de música independente... Pois non, ahora mesmo non me dou conta ninguén. Tería que ser alguén que pola súa actitude coa xente, non comigo un expediente, non son ninguén, pero que coa súa actitude coa xente estivera, vamos, moi por encima, o que se creeran uns seres superiores, pero non nada, me dou nada conta. Que ver coa música en calquera caso. Non me dou conta agora mesmo de ninguén que ande nesa tesitura, non? E dous momentos, un moi moi feliz arredor da música, ou que gracias á música chegaras a él, e algún triste. Algún momento que non teña que teña que ver coa música, tanto sexa un concerto, tanto sexa ter falado con alguén, algún momento de todo o que ten que ver coa música. Home, pois, de Billy Bragg xa falamos, pero despois de esa entrevista pois coincidimos no Primavera Sound, foi el que me dixo, bueno, pois vente que vamos facer unha paella con a xente de Los Carradine, que son unha banda de Barcelona, e me invitou a esa paella. Steve Wynn aquí en Santiago tamén despois de facer a entrevista, que dixo cando nos podamos ver, pois tomamos algo. Manu Chao, no seu momento, nos anos cando fixo a Feira das Mentiras un pouco antes, porque fixera unha entrevista tamén por teléfono, e despois el resulta que a leu en Porto Marín, cando estaba facendo unha parte do Camiño de Santiago, no xornal, non se lembraba pa nada nin de mí, nin da entrevista, pero de repente leo aquelo, era o día do seu aniversario, e cando logo contatei coa xente que estaba grabando a Feira das Mentiras, me dixeron, Manu, chao, que falar contigo, porque resulta que leo esta entrevista, e lle fixo moita ilusión, e eu non se lembraba pa nada disso, pero si cosas así, non? E o máis triste, non, realmente, coido que ningún, non? Bueno, pois que mellor, non? Seguimos con música, entón, despois de xa o cuestionario, xa nos relaxamos outra vez. Sí, deixame pensar que... Ah, sí, está claro. Bueno, vamos a escoitar un tipo polo que teño moita devoción, particularmente aquí en Galicia, que é Magín Blanco, co seu grupo La Rosa, os seus primeiros 4 discos, acabalo entre finais dos 70 e principios dos 90, e alabo, unha desas grandísimas cancións que fixo, Los Blues del Emigrante, que para min debería ser casi o himno galego oficioso, non? Me hace daño tanta luz, quisiera volver,
penso en regresar. Yo vengo del norte y he llegado hasta aquí. Me hace daño tanta luz. Quisiera volver, volver a Jim Blanco, da man de Xavier Baliño. Xavier, estábamos falando de entrevistar, que pode ser moi fácil ou moi difícil, non? Estábamos falando de entrevistar a grandes persoeiros, antes falábasme de Billy Bragg, e estamos falando fora da antena de... Paddy McAloon, o líder de Prefab Sprout, que é unha banda... Deben de levar a estas alturas 7 álbumes e eu recomendo, non os dous que fixeron a finais dos anos 90, pero si sí toda a produción dos anos 80 e o disco do ano 2009, que para min é quizáis o mellor da súa trayectoria, non? E de novo, pois este home agora xa é maiorciño, anda medio cego, medio sordo tamén e por iso non pode casi gravar de novo. E bueno, cando editou o ano 2009 ese novo álbum, que por certo era un que deixara atrás a principios dos anos 90, que a discográfica lle rexeitou, pois sí, bueno, houve esa sorte tamén de falar con el de novo, que non estaba moi propenso ás entrevistas, pero no momento que, bueno, se sentiu a gusto, pois entón xa conseguimos tirar do fío e, bueno, estar aí un bo rato tamén. Bueno, aparte de entrevistas, que, bueno, xa digo, é difícil a veces leválas polo sendeiro, pero, bueno, supoño que ter xa tanta experiencia, si hai algunhas dificultades, acabas por esquivalas. Quero dicir, ou persoas que non queren responder directamente, xente que o mellor non ten moita gana de falar ese día, como se resolven esas cuestións? Eu casi diferenciaría entre entrevistas promocionais ao uso, que son unha maioría, ou hai moitos artistas que non saben sair deso, máis ou menos, e logo isto que son máis que nada charlas, casi, home, entre amigos para nada, non? Pero charlas entre alguén, entre un músico que ten ganas de falar do seu e alguén que respeta ou que polo menos, non sei, transmite un pouco esa emoción e entón eles tamén ven que por aí pois hai algo distinto, algo no que se poden estar relaxados, tranquilos. E en canto a literatura musical, que é outro xénero, que tamén abordaches, bueno, para empezar co libro Rock Bravú, non? Que foi case un pouco a necesidade total de deixar plasmada a historia do Bravú, que tan importante foi para o país. Gran Circo do Rock, Retratos Pop, que son, eu creo que libros bastante diferentes entre sí, pero que é outro xénero que tamén, como se aborda, como se pon un desde cero a contar a historia do Rock Bravú? Yo quero coñecer que o Rock Bravú foi un encargo, ¿sí? Ni máis ni menos. Santi Jaureguizar, o Progreso en Lugo, tamén el escritor, pois quería que alguén documentase a historia de que estaba pasando en ese momento con esas bandas, pero quería que o fixera alguén de fora, non alguén que estivera metida na historia, porque a min cando me falou comigo de principio e dixenlle, teño a persona perfecta para ti, que é Xurxo Souto, que te escribirá o libro. Me dixo, non, ten que ser alguén de fora, por favor, que pues xa tanto o bo como que non é tan bo do movimento, que poida facelo con unha certa distancia, non? E ese libro foi un encargo, e evidentemente foi o primeiro. A mellor aí houve un certo reto, pero no momento que vin que non me era tan complicado poñer unha verba detrás de outra, pois, bueno, pois vin que os outros dous, a mellor, non eran tampouco demasiado complicados e un pouco, pois me puxen co segundo, con anécdotas que, máis que nada, foi unha cousa para que eu, non sei, pasalo ben, estar entretido, bueno, gustoume. E o terceiro tamén foi unha cousa máis ou menos da editorial, que veo que o segundo se vendera moi ben, e como naquele momento non tiña moito tempo, dixen, pois mira, hai unha serie de entrevistas que están feitas, e credes, poñémolas xuntas e temos un libro, e dixeron que sí. Tivemos aquí en Radio Oceánica tamén a Fernando Fernández Rego, de 50 anos de pop rock, sí, e malditismo na música galega. Parece como que facía falta un libro que contara a veces partes da historia da música galega. Por que non o hai, ou por que hai poucos, como por exemplo este de Rock Bravú e algún máis? Non hai demasiada literatura da música galega, cando, non sei a túa opinión, pero penso que hai moita producción, polo menos nos últimos anos, non?
Que eu saiba son 4 libros. Está o de Fernando, está o que fixo Alberto Casal, que foi o primeiro, Apocalipsis con Grelos, me parece que se chamaba, está o que se fixo ano pasado para o Sonar, os Electronic, Gal.gal, era Electronic.gal. Son os 4 libros que hai de música feitos en Gal. De todas formas, comparado con outras comunidades autónomas, é un montón, porque non hai nada, non. E por que tan complicado? Home, pues, tampouco a escena dá como para tanto. Home, por 40 anos. Sí, 40 anos. E o que fixo Fernando é un gran traballo, que ademais el no seu momento contactou comigo, e é certo que eu no seu momento para a zona de obras que tiña a idea de facer a gran base de datos da música en España, pois xa me pediran algo parecido, e eu tamén lles enviara fichas de grupos galegos coa súa discografía, comentados e tal, pero non cheguei a facer o mesmo que fixo Fernando, nin de broma, vamos, fixera unha pequena parte, e zona de obras nun momento dado cortou o grifo porque aquilo era inagotable, era inabarcable, non? Claro. Entonces decidiron parar, no seu momento si publicaron algo de todo aquilo que se fixo en Galicia, en concreto fixera eu, pero vamos, non se chegara a máis porque xa digo, era imposible, non? E entre outros proxectos, seguimos repasando un pouco cosas nas que ti estás metido, que son moitas. Life in the Living, eso que é? Bueno, eso foi unha casualidade casi, non? Eu coñecía que se facía Live in the Living a nivel do Estado. É unha iniciativa que xurdiu en Holanda con Rick Treffers de Mist, da banda Mist, que se estendeu por Alemania e logo por España. Entón, bueno, pues en España si sí existe, hai en concreto unha persona en Madrid que se encarga un pouco de unificar todos os que se fan no noso Estado, e nun momento dado pois Rick Treffers de Mist tiña unha xira por España e quería tocar en Santiago Compostela. Se puxo en contacto comigo para buscar unha sala, e eu en principio pues, pensei que salas poden ser, estive dando voltas unha noite, ata que pola mañá de repente dixen: coño, pero ti non facías isto de Live in the Living? Podemos facer na miña casa. Dixen yo, pareceulle ben, e así argallamos o tema. Foi tan simple como eso, non? E que tal foi esa noite? Moi ben, porque estiveron Nadadora, estiveron Nouvelle Cuisine e estivo Mist, e xa sabedes que son concertos para pouca xente, en concreto 40 personas o máximo que poden entrar, nun salón. Eu pensaba facer, non teño a sorte de ter un xardinciño, facelo no xardín, pero aquel día empezou a chover xusto unha hora antes e houve que facelo no garaxe, pero bueno, se fixo o que se poido, non? E eu creo que eles quedaron bastante contentos polo mismo que falábamos desas entrevistas, non? A cercanía que pode ter un músico coa xente que está escoitando, non? E despois nos fomos todos incluso a cear, os músicos e a xente que estivo vendo os músicos, e houve ese intercambio, non? Bueno, imos seguir coa música. Sí, traigo os Beatles, o sea que poca presentación necesitan, pero unha versión dun dos temas seus, And You Better Sing, que non é a mesma que ven no disco Revolver, sino que traemos unha que apareceu no Anthology, creo que era no ano 96 máis ou menos, e a máis a traio para que comparedes, porque isto me gusta moito a min facelo, para que comparedes como se inspiran uns grupos neutros, non? Que despois vai sonar un grupo español que coido que copiaron unha canción deles desta en concreto versión, non da que ven no disco, xa digo, sino da Anthology.